Os clientes. Ben, esta viñeta ilustrouna Nuria Díaz. O cliente ilustrado é o mellor cliente. Bueno, aquí o que falamos é de que hai clientes de todo tipo, hai clientes, digamos, ilustrados que coñecen a nosa profesión, a nosa maneira de traballar e de funcionar, de orzamentar, o que sei, todo, pero hai xente que non. Hai xente que todavía hai moita ignorancia, desgraciadamente, hai moi pouca cultura, digamos, claro, hai xente que se pensa pois que facer monicreques non é traballar, ou que che piden X, Y, Z e só teñen para pagarte Z, ou queren que fagas cambios e cambios e cambios e cambios e cambios que non saben o que queren, etc, etc. Entón, a veces pasa este tipo de clientes en empresas que están moi acostumbradas a traballar con imaxes e con ilustración, que iso o máis terrible de todo este asunto. Falamos de editoriais, de axencias de publicidade, que aí é onde máis te asustas, non? De decir, como é posible que estes tipos leven anos traballando con ilustradores a este nivel, non? Perdona. sí, no, sí. Claro, entón aí o cliente, é dicir, eu vos conto unha anécdota para que vexades un pouco a tal, unha axencia de publicidade, aí anos me chaman e me dicen que estaban para unha marca, non sei se era Pronovias ou non sei que, destas que fan vestidos destos para bodas e tal, para facerles unha campaña bastante potente, entón me chaman e me dicen que querían algo debuxado en plan, non sei, supoño, agora non está tan de moda, daquela así, en plan Jordi Lavanda, un ilustrador que foi moi coñecido hai cousas de 10 anos agora. Así moi chic. Claro, entón, claro, estas cousas pasan. Entón, a miña resposta naquel momento foi dicir, que queres, algo en plan Jordi Lavanda? Vale, pois dame media hora e chámote, porque teño un colega en común con ele e consigo o teléfono. Claro, non, porque isto de faime algo en plan tal. Ai, claro, non, pero non, nós non queremos que o faga Jordi Lavanda, queremos que o fagas ti. E digo eu, vale, pero digo que, claro, eles o que querían fundamentalmente que o fixera eu, porque sabían que como eu non tiña nese momento o caché de Jordi Lavanda, podían facer algo estilo Jordi Lavanda con un tío que yo fixera máis barato. E non, obviamente eu aí dixen, mira, que non, ese encargo non é para min. Este tipo de cousas pasan, non? De que che pidan cousas do estilo do outro e tal. Todo este rollo un pouco de clientes que descoñecen realmente que están chamando a un autor para pedirle que faga o traballo de outro, e que non ten sentido. Que sí que moitas veces hai que adaptarse a diferentes estilos, na publicidade e tal, pero unha cousa que che digan, faime algo máis realista, ou máis de síntese, ou que che pidan, te den unhas pautas, e outra que che piden casi que plaxies a outro, que non, eso non ten sentido, non? Sí. Bueno, volvendo a que, despois, pechando o paréntesis de Manel, decimos que neste país, en Galicia, en España, digamos, a ilustración é unha profesión que desgraciadamente non ten o recoñecemento cultural ou profesional ou social que ten noutros países, non en Europa ou en Estados Unidos. Entón, a ver, tedes que ter moi claro que sodes profesionais, que o que sodes, que o que facedes, que o que sabedes facer, non? E que vos queredes gañar a vida, non, facendo isto. Entón, claro, hai cousas, hai unha serie de presuizos, é importante, hai moitos clientes os que hai que ilustrar, non decirlles, a ver, nós traballamos así, cobramos isto, por outro, porque temos unha formación, temos unha digamos, unha especialización, unhas destrezas, non? Desenroladas co traballo de anos, non? E logo, pero tamén hai que eliminar prexuizos nos clientes. Os clientes non son enemigos. Non son que, no, pero hai prexuizos, por eso é importante eliminar os prexuizos tanto na cabeza dos clientes como das nosas, dos ilustradores. É dicir, xa coller e deixarse de es que isto, bueno, es que este me paga no sé qué y me parece una full, bueno, pero no le voy a decir nada, porque total, estos son unos monicreques. No, así non vamos a ningún lado. Non vos dediquedes a isto, non? Si tedes esa forma de pensar, porque vos estades boicoteando a vos e ao resto da profesión. Vale, este gráfico é un clásico, non? Que, bueno, seguro que xa o vistis por aí por internet. No artigo aquí deste capítulo dos clientes decimos, se un cliente che pide a típico traballo, quiero que me hagas algo bueno, bonito e barato e rápido, enseñadelles isto, non esta gráfica, é dicir, hai estes círculos, un é a velocidade, outra é o precio e outra é a calidade. E logo, bueno, xa está un engadido de gratis que, bueno, en fin, eso xa é esta especie de tumorcillo
Pero bueno, se o cliente quere algo rápido e barato, vai ter unha cousa mal feita. Se o cliente quere unha cousa barata e de calidade, necesita darche tempo. Se o cliente quere unha cousa rápida e de calidade, ten que pagarvos ben. É así. E, bueno, xa non nos vamos meter no tema de gratis, porque xa falamos bastante no tema anterior, non? Pero, bueno, é unha forma moi efectiva de visualizar, digamos, hai tres vectores ou baremos que son a rapidez, a calidade e o prezo, lógicamente. Isto é unha campaña, hai moitas campañas de ilustradores e diseñadores tratando de poñer en valor, pero sobre todo de cara aos clientes, non? Os potenciais clientes, e logo a todo o público, a sociedade en xeral, non? Non cobro por lo que hago, o sea, isto non é unha ñapa de tal, hai un traballo, hai unha formación e hai unha experiencia. Isto é unha frase que metimos de cita, é de Paula Scher, que é unha das diseñadoras máis recoñecidas, gráficas máis recoñecidas do mundo, que traballou en Pentagram e outros superestudios, que dice, levoume uns poucos segundos dibuixar isto, pero levoume 34 anos a aprender a dibuixar isto nuns poucos segundos. Esta é a frase que resume un pouco o que tedes que transmitir aos clientes, non? De, señor, eu fago este moniqueque rapidiño porque botei moitas horas e moitos días e moitos anos facendo isto. De feito, Picasso tiña unha anécdota similar, vamos. Sí, parecida. A ver, hai un presuizo que o de tamén de... A veces nos dá, a min pasoume cando empezaba tamén, dá a sensación de que cando alguén che pide un traballo, che fai un encargo, que che está facendo un favor. E realmente non existen os favores a este nivel. Cando alguén che encarga un traballo, te estableces unha relación de tú a tú. É dicir, el vai a sacar un beneficio dese traballo tamén que é ter este logotipo para a súa empresa ou unha cousa que logo vai a comercializar, etc. Con o cual, os cartos a este nivel tampouco é algo que exista. Os cartos é unha convención e un invento do ser humano. Cando vivíamos en cavernas intercambiábamos cousas. E temos agora algo que é unha moneda de cambio. Por eso, tampouco vos cortedes a falar de cartos, porque moitas das veces é que se lle pido máis, menos, pensad en garbanzos, vale? 1.000 euros, 1.000 garbanzos. Claro, entón xa vas a reunións de traballo tamén, non? Cos clientes, pero sobre todo eso, o presuizo de que o cliente te chama, te vai a facer un favor por dar de traballo, ninguén te vai a facer un favor. El vai a sacar algo a cambio e ti tamén lle vas a facer un favor a él dándolle ese servizo. Claro, é unha relación profesional de tú a tú. Entón, o sea, perderlle o medo a falar de cartos, de plazos, de decir, mire, eu isto que pidan non yo podo facer. Ou tamén eso tamén oides coa experiencia, xa sabedes, saber cando vos sai a conta coller un encargo ou non. Porque hai veces que che dicen, faime este dibuxiño, estas movidas en plan Jordi Lavanda. Pois igual cando empezas dices, bueno, no coller porque son pelas tal. Pero logo igual chega un momento máis adiante que dices, vamos, que non se che perde nada, vamos, con este rollo que ao final dices, pero pa que se vou meter esta movida si isto non é meu rollo e ademais é un coñazo e encima me costas facelo, pois paso, non? Entón, bueno, así un pouco tamén coa experiencia e tal saídes discernidos un pouco cando vos interesa coller un encargo e cando non, non? Sí, e sobre todo ser claros e directos, non logo romperse a cabeza, tal, tiña que decirles, non, ser claros e directos, isto custa tanto, isto tal, e ir ao grau, non irse polas ramas. Ser claros, concisos e directos, e ter claro do que vas a falar co cliente. Agora ven un capítulo sobre negociación e este tipo de cousas. Vale, bueno, isto é imaxe, é unha cosa que colgou David Rubin, que supoño que coñecedes todos, o gran autor de cómic. Bueno, puxo unha especie de gráfico a súa maneira, donde decía, donde falaba de... A ver, que se enteren os clientes, non? É a xente que vos chama para pedindo vos cousas. Entón, o triángulo é un pouco que veíamos antes, no dos círculos. É un triángulo de tempo, calidade e diñeiro. Entón, en función deso, pois, as cousas pódense facer mal, pódense facer ben se lles das tempo, etc. Aquí, como dice David, lo que es verdaderamente imposible es pretender pagar mal, dar poco tiempo y exigir calidad, que es, por desgracia, lo que comúnmente ocurre. O que decíamos antes, a xente por pedir, pide. Entón, claro,
hai un momento que ti tes que a xente pararlle os pés e dicir, mire, señor, si quere isto bonito, é porque os cartos deme moito tempo, ou si quere isto para mañá, me ten que pagar, etc, etc. Estos son dibuixos que colga outro ilustrador, Paco Sordo, bueno, que ven a responder o mensaxe de que se non pagas ben, ou medio ben, o ilustrador, pois terá que facer outros traballos para chegar a fin de mes e que lle salgan as cousas a contas. Entonces dice, obviamente el resultado será una mierda como un piano. Ergo, si no quieres llenar el mundo de mierda, paga bien a un ilustrador. Bueno, e isto é unha gráfica así bastante simpática que atopamos que é tipos de clientes, non? Entón, aparecen aquí en 4 divididos en dúas variables. A vertical é clientes que saben o que queren ou non saben o que queren. E a horizontal é clientes que confían no diseñador ou no ilustrador que non confían no ilustrador. Entón temos proxectos exitosos, proxectos que lle molan ao cliente e que vos molou facer a vos. Proxectos, aquí dice blandiños ou suaves, que son proxectos que lle molaron moitos clientes, pero que vos quedastes aí un pouco, non? Así como que, bueno. Despois, aquí abaixo temos proxectos divertidos, proxectos no que vos deron moita liberdade, vos o pasaste despipa e os clientes dixeron, bueno, non? E que os clientes coloulles e gracias. Este último é, dice, por que demonios me metín a diseñador, non a ilustrador, que está o tío, están todos os clientes ali toleándolle a cabeza, non? Bueno, pois ides a topar, non, un pouco, a verdade que é bastante atinado isto, non, de que atopas estas tipoloxías de clientes, non?